O Bloque Nacionalista Galego no Concello do Corgo vén organizando unhas xornadas para informar sobre cuestións de actualidade. A última destas xornadas promovidas polo BNG tivo como protagonista ao voceiro nacional do Bloque Nacionalista Galego Xavier Vence. Xavier Vence, que foi presentado polo voceiro municipal do BNG no Corgo Mario Outeiro, disertou durante máis de 2 horas sobre os motivos da actual crise económica. O acto tivo lugar nun ateigado centro sociocultural do Corgo, donde perto de 100 de persoas seguiron con atención a disertación de Xavier Vence. Xavier Vence fixo especial fincapé en que a crise económica non era un mal sobrevido pola casualidade, senón que tiña responsables políticos que podían mudar esta situación no momento en que as políticas da Unión Europea tomen outro rumbo. Xavier Vence defendeu tamén a necesidade de contar cunha banca pública galega para afrontar a crise económica que estamos a sufrir. Vence explicou que a desaparición das caixas viña derivada de unha crise de liquidez e de solvencia que derivou da combinación letal duns xestores que a partir dun certo momento adoptaron un modelo de negocio idéntico ao da banca privada,